echábanse coleaxes e fusiles. As conversas dos pescadores trocábanse a veces xaxantes, acompañadas de miradas furtivas. Xentes das dúas bandas empuñaban o remo entre a amargura e a desesperación. Agora escoítanse verbas novas na banda esquerda. Falan de libertade, de progreso. Os fusiles naceron lle craveles vermellos. A xente fala alto, sin medo. Na banda direito o río sigue escoitando as tristes palabras de hai tanto tempo. No seu leito de pedras e area resoan aínda os tiros de gracia de aqueles amenceres que para moitos huberon de ser sempre noites. Ninguén sabe onde farán os afogados o último e tráxico atraque. Fai falta estar morto para non sentir as fronteiras. Promirando a ponte internacional, ninguén pode deixar de pensar no que ten de promesa ese brazo de ferro, esa man aberta a dous pobos. O río quere ser camiño en un muro. Ninguén podrá deteñelo. Non é casual que a romería da morte continúe na banda dereita. Ten 2000 anos de existencia. Os pasos disa muller non perderon a cadencia deses 20 séculos. O espírito que empuxa suas cansadas pernas canchiñas representa unha obstinada esperanza nunca vencida. Un país deteñido pesou os países, os mares, as linguas. Unha dolorosa e brava obsesión de redimirse nas rutas do mundo. Thank you.
Por fora, deixa o rio.